Este pasado mércores remataron as terceiras xornadas de memoria histórica que organizamos xunto co IES A Sangriña. Ao longo de 5 días desenvolvéronse 7 conferencias e unha mesa redonda. Como novidade, unha xornada fixémola en Camiña, Portugal. Estivemos, grazas á colaboración do profesor Torres Bento, na Escola Secundaria de Camiña e na Biblioteca Municipal. Uris Guisantes e Domínguez Freitas falaron do campo de concentración de Camposancos. Estivo con nós tamén Fátima Martínez para ilustrarnos sobre a memoria democrática das mulleres, o longo camiño da igualdade. O profesor Pazos Justo disertou sobre memoria e desmemoria a un lado e outro do río Miño. Da Lei de Memoria Histórica á Lei de Memoria Democrática, unha oportunidade para as vítimas, arredor disto versou a conferencia do antropólogo forense Francisco Echeverría. Polo interese que espertou no alumnado de cuarto da ESO, quixera destacar a mesa redonda que baixo o título Memoria e Xuventude tivemos no IES da Sangriña. A última actividade foi a charla de Clara González Sobrino co título O campo de concentración de Camposancos, axentes implicados e actualidade democrática. Só cabe agradecer moitísimo o alumnado do IES e as persoas que asistiron ás charlas da Casa dos Alonsos o interese e atención que nos dispensaron. Isto danos azos para seguir, porque ademais, e como ben dixo o doutor Echeverría, temos unha grande confianza na xuventude.